movimientos encabezados por Raimundo, que creo que está a punto de chegar, decidiu poñerse en contacto con Teresa e propoñerle dúas cousas. Por unha banda era digitalizar todo o traballo que o Gátega fixera desde os anos 70, que moito está en papel, non está digitalizado e, polo tanto, non é accesible. Por a outra banda, tratar de continuar, de darle continuidade a este proxecto cunha, digamos, con sangre nova, non? Neste senso foi como nos xuntamos inicialmente 7 persoas, 6 alrededor de Teresa, e decidimos relanzar a quinta etapa do Gátega de Londres. O que pretendemos, por un lado, pretendemos continuar, digamos, coa tradición do que xa veñan feito durante 30, 40 anos, e, por outro, continuar tamén con esa actitude crítica, independiente, pensando en Galicia desde fora, aportando unha visión desde o exterior, que me parece absolutamente necesaria, como xa apuntaba antes Laura. Non sei como de tempo, non estou español. Entre as cousas que vimos facer nesta quinta etapa, bueno, temos unha página web que é grupo de traballo de Londres.com, grupo de traballo galego.com. A idea é publicar bimensualmente varios artigos escritos, pero tamén temos pequenas participacións dos integrantes e temos moitas iniciativas tamén para convidar a outra xente a que participe nesta quinta etapa, non? Queremos facelo, ademais de virtual, multimedia,